A Xunta licita actuacións de mellora do firme en 4 estradas autonómicas da provincia da Coruña cun investimento de 1 millón de euros. Outes, Muros e Carnota contarán coa mellora das condicións de circulación en varias das súas estradas de titularidade autonómica. As empresas interesadas na execución do contrato poderán presentar as súas ofertas ata o 17 de xuño. A Consellería de Infraestructuras e Mobilidade vén de publicar hoxe na Plataforma de Contratos de Galicia a licitación de actuacións de mellora do firme nas estradas autonómicas da provincia da Coruña, entre os que se atopan os concellos de Outes, Muros e Carnota. O investimento é de 1 millón de euros. Esta actuación ten por obxecto a mellora das condicións de circulación nas estradas de titularidade autonómica AC400, 432, 440 e 441, que tamén transcorren polos concellos de Mazaricos, Zas, Vimianzo de Umbría e A Baña. As empresas interesadas na execución deste contrato poderán presentar as súas ofertas ata o vindeiro día 17 de xuño. As obras dispoñen dun prazo de execución de 4 meses a contar desde a formalización do contrato de adxudicación. Mais en concreto, o contrato contempla a rehabilitación do firme naqueles treitos das estradas que presenten carencias co obxectivo de prolongar a vida útil do pavimento. Os traballos prevén tamén a limpeza e reperfilado de noiros e a drenaxe nos tramos que o precisen. As intervencións se complementarán coas actuacións na sinalización e balizamento que inclúen a reposición da sinalización horizontal e vertical.